Un cuarto de século pode medirse en calendarios, en tempadas ou en trofeos, pero a verdadeira historia do club de tenis de mesa Breogán Oleiros, o noso club, mídese en algo moito máis importante: persoas, esforzo, amizade e paixón polo tenis de mesa. O club naceu no ano 2000 grazas á ilusión dun grupo de afeccionados e deportistas que soñaban con crear en Oleiros un proxecto estable ao redor deste deporte. Os comezos foron sinxelos e humildes, poucas mesas, moitas horas de adestramento e ganas por competir e aprender. Aqueles primeiros xogadores e colaboradores sementaron a semente que, co paso dos anos, faría que fósemos referencia do tenis de mesa galego, tanto deportivamente como humanamente respectables e familiares. Desde os seus inicios, o Breogán Oleiros entendeu que un club non só debía buscar resultados, senón tamén construir un ambiente humano onde cada xogador puidese crecer. Durante estes 25 anos e un pouquiño máis, xeracións de nenos, novos e adultos compartiron adestramentos, viaxes, nervios antes dos partidos e celebracións despois de cada vitoria. Moitos comezaron aquí os seus primeiros peloteos e terminaron convertíndose en xogadores habituais de competición. Outros atoparon simplemente un lugar onde gozar do deporte e da amizade. Todos forman parte da historia do noso club. Con esforzo e constancia fomos ampliando nosa presenza nas ligas galegas e nacionais, representando a Oleiros tempada tras tempada, avanzando paso a paso. Ao longo destes anos chegaron ascensos, permanencias difíciles, torneos inesquecibles, vitorias en campeonatos galegos e grandes xornadas deportivas. Cada categoría disputada e cada encontro vivido axudaron a construir a identidade competitiva do club. Non podemos esquecer o noso empeño pola canteira, prestando máximo interese na formación, o respecto e o desenvolvemento dos nosos mozos, mantendo viva a afección polo tenis de mesa ano tras ano. O club converteuse co tempo nun punto de encontro para xogadores, familias e amigos. O pabillón deixou de ser só un lugar de adestramento para transformarse nun espacio de convivencia, aprendizaxe e compañeirismo. Moitos momentos de cordialidade e risas vivimos todos xuntos. Algúns nos deixaron para sempre, pero a onde estean, seguen estando connosco. Detrás de cada partido hai historias persoais, superación, risas, nervios e recordos que permanecen para sempre. Celebrar 25 anos non significa mirar únicamente ao pasado, significa tamén seguir soñando co futuro. O noso club continúa avanzando coa mesma ilusión dos seus comezos: formar xogadores, gozar do deporte e manter vivo o espírito do tenis de mesa en Oleiros. A todos os que formaron e forman parte desta historia, xogadores, adestradores, directivos, familias, colaboradores e afeccionados, grazas por facer posible estes primeiros 25 anos. O partido continúa. Forza Breogán!